propoñer. Carlos, quedanos curiosidade, vamos a ver, pasas do mundo, non sei se eras dos advogados que van con corbata. De corbata hasta arriba. Sí? 12 horas al día. 12 horas ao día de O día. corbata, non? E de repente, por que te seduce a verbena? Os meus amigos, moitos son verbeneros de la tierra e aparte De nacemento e profesión, casi. consolidados, non? además. Sí, non? Entón, claro, ir de festa con eles é ir al karaoke e se non cantas, estás en la barra. Sí. Entonces me chiscou aí un pouco a curiosidade. E deso Empecei- levoute a meterte, a aplicar, digamos, os teus estudios ao mundo da verbena, non? Claro, por sorprendente que parezca, non hai moitos abogados que leven temas destos. Especializados, ¿no? Efectivamente. Entonces vin aí unha salida. Mais en algo que me gusta, claro, lógicamente. Hai que buscar, todo o mundo fala de emprendedores, pois hai que emprender E moi ben, además, e buscar eses nichos que se din de mercado que tanto se leva. Querida miña, hoxe cantaches a letra original de María Carey ou inventáchela como nalgúnha outra ocasión? A ver, Eso tamén foi un despiste que era a primeira actuación que tiña diante de un público así nunha sustitución que fixen nun dúo, Meigas do Son. A canción era unha cumbia, así creo, se mal non recordo. Cambiei a letra, pero quedou totalmente aí, colada. enterou Nadie ninguén. se enterou. Quedei ben, pero a verdade é que dime o conta e foi o que me... bueno, se non se Pero enterou no, o público... a letra original, Sí. traducida, sí, sí. Bueno, está moi ben. Carlos, teño entendido que en breve vas publicar tamén un libro sobre dereito do mundo das orquestras, que isto eu creo que é inédito, non? En El España. derecho a las orquestas, o primer libro que va a salir en España del tema. Sí? Para cando? Para finales de este ano. Sí? Depende da editorial, pero finales de este ano, principios do que ven. Bueno, convídote xa desde agora mesmo a que veñas a Radio Galega, a Sesión Bermú, porque dedicamos... Encantadísimo. ¿Verdad, Damián? ¿Dónde estás, Damián? Que dedicámoslle toda a semana, pero os martes especialmente Pero sempre moi visto, dedicamos o mundo da orquestra, da verbena, e estará moi ben que nos veña a contar... É seguro que hai moitos músicos e moitas formacións así, deseando ter ese libro nas mans. Claro que sí. Alégrome moito. Bueno, meus amigos, un disco de euro ben o merecedes por estar hoxe en Bamboleo Moitas connosco. Que triunfedes no que fagades na vida e se cantando moito mellor, vale? Gracias por estar aquí. Moitas gracias. Vamos.